Como dixen na previa, ao final o partido ibase a decidir por detalles, e así foi. O partido foi igualado, momentos que fomos por diante, momentos que eles foron por diante. Nada, chegamos a un final igualado, que era o que pensábamos, creo que pudimos merecer algo máis en algunhas ocasións, sobre todo co 5-4 que tuvemos aí con 4-3 un par delas claras, pero bueno, ao final nestes niveles, cando xogas a este nivel, a diferencia é a pegada e que entra a pelota. Creo que neso foron un pouquiño mellores que nosotros e non queda máis que felicitarlos, darlles enhoraboa e que teñen moita sorte para mañá. Xa o falamos antes de empezar, eu quería que chegaran ao vestuario e que se sentiran orgullosos de que deron o 200%. Despois podes ganar, podes perder a estes niveles altos. Que lles dis? Pouco lles podes decir ahora que están bastante cascaos, entonces esperaremos un pouquiño, despois de cenar, falarás con eles. Eu penso que mañá teñen que darse conta de onde estaban, o que fixeron, e eu penso que moi orgullosos temos que estar deles. Lance positivo, claro, ao final chegamos onde queren chegar todos, a unha semifinal bonita, pabellón cheo, ao final claro que todo o mundo quere xogar esa final, pero bueno, non hai que olvidarse que vimos de Extremadura, que ali quedamos campeóns, bueno, ao final penso que é moi positivo. Un grupo de chavales moi bons, aquí véronos xogar, creo que estuveron moi ben, e máis que nada por eles e polo seu futuro alegrome moito.